Xornada fatídica nas estradas galegas. A operación saída ábrese con 2 falecidos. Un ocupante dun coche faleceu ao bater o vehículo no que viaxaba contra unha furgoneta na AP9 á altura de Moaña. E en Salvaterra do Miño, esta noite, morreu un motorista despois de chocar contra un coche que saíra fora da estrada. A Garda Civil localizou o condutor do turismo nun bar. Deu positivo en alcolemia. Que tal? Boa tarde. Esta mañá acompañamos os percebeiros de Muxía no seu traballo. Esta semana iniciou a campaña de Nadal do Percebe. Co litoral, en aviso laranxa por ondas de ata 5 metros, os percebeiros bótanse as pedras con gran risco na que é unha campaña crucial para moitas familias. Esta perigosidade e a escaseza de percebe fan que se acaden prezos moi elevados, chegándose a pagar en lonxa ata 300 euros o quilo. Percebe si non chegas a estas fechas, con este mar non vas, que non che cubre. Pero hai que ir, é mellor traballar cando o percebe vale, sin importar as mareas, nin importar a altura de ola, nin nada. Se o percebe vale, que nos deixen traballar. É o que mellor sabe se o percebe vale, somos nós. Arteixo celebra un dos seus encontros máis importantes do ano, a Feira do Galo, que este ano é totalmente diferente por causa das restriccións da gripe aviar. Esta cita, que é xa a número 35, non escapa á normativa e non conta con galiñas nin galos vivos. Todos os que se mostran hoxe en Arteixo están xa sacrificados, o que non impediu, por certo, a gran afluencia de xente. Nos saliu bastante ben a feira, hai bastante afluencia de xente. Este ano o tempo non nos axuda moito, é o tema que tiñamos do confinamento dos polos, non sabíamos moi ben se iba a haber feira, non? Ao final si estamos aquí, o que non hai son galos vivos. Viñemos, bueno, estes galos xa dan envidia velos, e collemos un. As últimas horas foron fatídicas nas estradas galegas. Pouco antes das 8 da mañá batían un coche máis unha furgoneta na AP9 en Moaña. Como resultado, falecía un dos ocupantes do turismo e outras 3 persoas tiveron que ser trasladadas ao hospital. En Salvaterra de Miño, outro accidente custaba a vida a un motorista. Que sabemos xusto deste sinistro? Alejandro, contanos. Sí, pois acontecía neste punto kilométrico número 10 da PO 510 a seu paso por este concello de Salvaterra do Miño. Era 1:15 da madrugada cando ese motorista batía contra un vehículo que saíra da vía. Posteriormente, a Garda Civil localizaba o dono do turismo nun bar próximo, realizaba a proba de alcolemia e daba positivo. Desafortunadamente, os servizos de emerxencia que se trasladaron ata aquí únicamente puideron certificar a morte deste motorista de 30 anos veciño de Vigo, pero como ti ben indicabas, Alberto, non foi o único accidente mortal no que vai de xornada. Contra as 8 da mañá na AP9 no punto kilométrico 148 colidía tamén unha furgoneta contra un turismo, deixando ese tráxico desenlace. Tamén unha persoa falecida e 3 persoas feridas que tiveron que ser trasladadas ao hospital. De feito, os bombeiros tamén tiveron que escarcerar a 2 persoas que ían no coche. O sábado comezou con 2 falecidos nas estradas galegas. O accidente de Moaña produciuse pouco antes das 8 da mañá no quilómetro 148 da AP9, en dirección Pontevedra, moi preto da Ponte de Rande. Un home morreu e outras 3 persoas resultaron feridas na colisión entre un turismo e unha furgoneta, que debido á violencia do impacto emborcou, aínda que o seu condutor saiu ileso. O estado no que quedou o turismo fixo que os bombeiros tiveran que escarcerar un dos seus ocupantes. O falecido é unha das persoas que viaxaban neste vehículo. Horas antes, arredor da 1:15 da madrugada, producíase outro accidente mortal en Salvaterra do Miño, na estrada PO 510. A vítima é un motorista de 30 anos veciño de Vigo, que faleceu tras bater contra un coche que saíra fora da vía. Cando chegaron os efectivos de emerxencia, só puideron confirmar o falecemento. Tras o accidente, a Garda Civil localizou o condutor do vehículo nun bar. Fixeronlle a proba de alcolemia e deu positivo. A familia de Manuela Barbosa recorreu a decisión xudicial de arquivar o seu caso. Reclaman xustiza e mesmo denuncian neglixencias na investigación pola desaparición e morte violenta desta veciña de Redondela. O abogado da familia solicitou a reactivación da instrucción. Entende a acusación particular que quedan xestións xudiciais por facer. Manuela Barbosa desapareceu en xullo de 2021 e os seus restos óseos foron localizados nunha leira 3 anos despois con sinais de violencia. O xulgado que leva o caso decidiu arquivalo por falta de probas contundentes sobre a autoría. A acusación particular recorreu a decisión
entenden que caben novos trámites xudiciais. Cando menos deben pasar polo que é a sede judicial para que se poda interrogar, para que se poda preguntar máis alá dunhas diligencias policiales a toda a xente que realmente se lle preguntou e coa que falou os corpos policiais, que se podan someter a contradición que é necesaria das preguntas do fiscal, desta acusación particular, é dicir, algo máis do que está feito. Para a acusación particular, a singularidade do caso e a imposibilidade de intervir na instrucción argumentan aínda máis o recurso presentado. Non deixa de ser un delito que se cometeu fai xa anos e cando se empeza a investigación o que é policial hai moitas probas e moitas cousas que é moi difícil de obter polo tempo transcurrido, dende a data da morte desta señora ata que realmente se dá co cadáver. Esta acusación particular custou moitísimos meses que nos deixaran persoar, non sei por qué, pois neste caso, como había un secreto do sumario, tampouco entendemos por que estaba ese secreto para a familia, pero bueno, non tuvemos oportunidade, e agora que nos dan as actuacións vendo o que hai, pois sí pensamos que se poden facer máis cousas e non se debe obviar ou deixar así morrer unha instrucción por un delito tan grave como é a morte violenta dunha persoa. Raquel, unha das fillas de Manuela Barbosa, trasladou á Televisión de Galicia a desolación da familia que denuncia neglixencias policiais durante a desaparición e na investigación do presunto asasinato. Teñen poucas esperanzas de que o recurso prospere, pero non queren deixar de loitar. Pensan que un crime como este non debería quedar impune. Para descanso da familia e da ciudadanía en xeral, é dicir, a propia ciudadanía ten que ver que, como noutros casos, que se ha intentado todo e se ha esgotado todo. É dicir, que isto nos pode pasar a calquera. A espera da resolución do recurso, a familia de Manuela reclama xustiza, aínda que a súa morte violenta sexa unha ferida da que non van sandar. A necesidade de rehabilitar numerosos edificios degradados e os problemas de convivencia e de seguridade son as principais queixas dos residentes nos barrios do norte de Lugo. Contra o estado de abandono que denuncian, reclaman un plan de mellora urbanística e unha luita policial que erradique os focos de venda de droga máis os roubos nos negocios. Malia resultaren necesarias máis vivendas, numerosos edificios do barrio máis populoso de Lugo permanecen tapiados mentre se van degradando. Segundo sinalan dende a plataforma veciñal SOS Milagrosa, Lugo Norte, compra un plan de mellora urbanística que toma iniciativa a hora de financiar as obras de rehabilitación dos inmobles baleiros. A día de hoxe, como non se están rehabilitando, porque a xente non ten cartos, é moi fácil coller e dicir, bueno, pois toma as axudas, pero o que ten que adiantar esos cartos sempre é o veciño, non? E o veciño moitas veces, cando chega ao banco, non lle dan eses cartos para poder facelo. Por tanto, a solución daqui, bueno, pois que se vaya pouquiño a pouco, pero que se vaya rehabilitando, e que os cartos que non teñen que adiantalos aos veciños, porque senón así é imposible. Un pouco máis de cuidado, cuidar un pouco o barrio. Hai casas que non merecen estar así con ese aspecto. Hai moitos edificios abandonados que habría que rehabilitalos. Máis axudas no sentido de rehabilitar. Non menos importantes son os problemas de convivencia que arrastran os barrios do norte da cidade. Entre eles, a venda e o consumo de drogas en determinados locais ou mesmo na vía pública, coas conseguintes molestias para a veciñanza. Para lles facer fronte, demandan unha loita policial que faga seguras as rúas da zona. Sigue habendo roubos nos establecementos, nós moitas veces estamos intentando axudar os veciños para que sepan quenes son esas persoas que están roubando neste tipo de establecementos. Esa inseguridade que hai vai ligada directamente co consumo de drogas. Para nós é fundamental o feito de que eso se erradique e que se intente vixiar dunha maneira moi estreita, non? Hai certos locales que non merecerían estar abertos. Xunto coa Milagrosa, barrios lugueses como a Feixó, Albeiros ou a Peringalla comparten os mesmos problemas. Da súa solución dependerá o seu futuro. Veciños dun edificio de vivendas sociais de Novo Mesoiro, na Coruña, denuncian filtracións e humidades nas súas vivendas, unha situación que, din, levan anos padecendo e para que reclaman unha solución. Este era o cuarto dos nenos dunha vivenda situada no 9º andar, unha estancia da que non se pode dispoñer debido ao seu estado. Así non lo conta Maite, que preside a Asociación de Propietarios do Edificio. Como podes ver, é unha habitación que, en principio, a residente desta vivenda, pois aquí dormían os seus netos, pero que xa non poden vir.
Con mensaxes como esta amosan o seu malestar. Son en total 160 pisos repartidos en 4 portais da rúa Ribeira Sacra, vivendas sociais construídas pola Xunta. As máis afectadas son as dos andares máis altos, pero tamén alcanza as zonas comúns. Foi o que pasou coas últimas chuvias. Saímos do ascensor e vamos ás vivendas. Hai zoas que se ve que o mo permanece e iso é porque dai estaba a caer auga. A auga estaba caendo por aí e por todo o teito, se vedes, hai unas grietas por aí que se ve que o teito está rasado polo tema da auga. Estaba caendo no cubo e cada 20 minutos estaban recollendo a auga. Realizouse unha intervención puntual para deter a filtración, pero din que así o problema non se resolve. As filtracións proceden do tellado. Aseguran que levan anos agardando por unhas obras de rehabilitación que non dan chegado. Con todo, como interlocutora coa Administración, Maite amósase confiada. As garantías que me están dando neste intre, a Xunta é que van a intentar facer un procedimento de emerxencia, un procedimento que sexa o máis rápido posible para intentar que se subsane o problema. Mentres tanto, vense obrigados a seguir convivindo con filtracións e humidades. A antiga igrexa de Loeda, no concello de Piñor, na provincia de Ourense, é unha ruína. Denunciano os veciños da parroquia que levan anos mobilizándose e pedindo ao Obispado de Ourense o seu arranxo. O abandono fixo que nos últimos meses xa se derrubara o muro norte do templo, datado, atención, do século XII. A igrexa vella de Loeda dá pena vela. O deterioro da iglesia ben se ve como está. O tellado xa está derrumbado e dentro xa arrumblaron con todo porque empezou a deteriorarse a porta. A porta agora está totalmente deteriorada e entra calquera. Eso sí que é un peligro para todos. Cada día cae máis. Isto calquera día aparece todo no suelo. Cuando haya una desgracia, que se caigan las piedras, que ya hubo de caerle a alguien en la cabeza, porque no es solo esa parte, es toda la iglesia que está deteriorada. Despois se mobilizará todo el mundo. A implicación constante da veciñanza desta parroquia de Piñor non evitou que un muro xa se viñera abaixo. Datada no século XII, a igrexa foi reconstruída no XVII. Abandonouse en 1969, cando fixeron moi preto a igrexa nova. Do ano 69 se abandonou total e absolutamente, non se volveu a facer máis nada. De feito, houve xente, había aquí un veciño que el ofrecía madeira para poñerlle o tellado, a xente estaba disposta a facelo, pero oscuras, unha cousa outra por outra, que non se fixo nada. Non se levou a cabo ninguna tarefa de mantemento, de cuidado, e entón foise deteriorando pouco a pouco. Foi indo a pior. Es una falta de interés por preservar el patrimonio, ahora que tanto se habla de patrimonio, que yo muevo una piedrecita y ya me están echando una multa, y esto que es una iglesia de mérito, es una falta de interés total y una falta de respeto a los muertos que están aquí, que es un cementerio en uso. Varias pedras cubren xa antigas sepulturas. Enfrento ao campanario teño a sepultura de meus pais, entón non solamente o peligro que che pode caer encima, senón o deterioro nas sepulturas que hai aquí ao lado. Timos o cementerio aí, timos os nosos difuntos e bueno, sempre é ben, que estuvera ben. O que pedimos é que se conserve o patrimonio, neste caso a iglesia, sobre todo tendo en conta que está alrededor do adrio, e no adrio temos os difuntos, a xente daqui da parroquia. Entonces, ainda non hai moito que foron fieles difuntos e temos que pasear polo medio dos escombros a picas de que nos veña isto encima. Esta igrexa está incluída na lista vermella de patrimonio en risco. Dirán os que veñen despois alá, esta xente non tiña forza para levantala ou para facela levantar. Eu sería partidario de quitarlle o tellado, reformarlle as paredes, botarlle un cemento ao suelo, quitarlle as portas e que sea isto como un monumento. Dende o Obispado de Ourense aseguran que están cos últimos trámites administrativos para consolidar muros e evitar que siga derrubándose. Máis cousas, unha vertedura de gasóleo nun aliviadoiro de augas pluviais en Chantada chegou a augas do río Asma. Agora intenta localizar a orixe da contaminación. O venres pola tarde localizouse o problema no aliviadoiro de augas pluviais que baixa por Xoán 23 dende a zona da Praza Santa Ana. Nese punto conflúen moitas canalizacións, o que dificulta a investigación sobre a súa orixe. O gasóleo chegou ao río Asma. Policía local e Seprona investigan a súa orixe.
E coa intención de que o monte que ardeu en Galicia este verán comece a recuperar algo de vida que tiña antes dos lumes, un grupo de voluntarios xuntáronse esta mañá en Sober para plantar carballos, castiñeiros, sobreiras, pradairas ou loureiros. Ademais, tamén botaron cereal nas abas para axudar a fixar a terra e evitar así a erosión do terreo e as escorrentías coas chuvias de inverno. Como é un tipo de bosque que vai ter unha rexeneración moi difícil porque se queimaron todas as sementes, bueno, pois axudarlle un pouco, non? Entón vamos a facelo de dúas maneiras. En zonas onde se pode pisar vamos a plantar frondosa autóctona, así con sobreira, érbedo, carballo, pradairo, loureiro, e nas zonas onde non podemos pisar porque hai unha pendente moi forte, pois a intención é sementar cereal para que suxeite a terra. O aviso laranxa no mar non impediu esta mañá que os percebeiros se botasen as rochas para gañar o xornal na semana en que mellor se paga o marisco. En Muxía, hoxe, todos chegaron aos topes despois de varios días sen poder facelo por mor do temporal. Con ondas de máis de 4 metros e mar de vento a carón do santuario da Virxe da Barca, os percebeiros comezaban a traballar ao abrir o día. Desde a baixamar, que hoxe era as 10:25, só teñen unha hora máis para apañar os 7 kilos, o tope, unha vez escollido. A mañán foi algo complicada, que xa vedes que hai moito mar, pero, bueno, ao final o día xa fouse igual. A calidade, aquí dá moi bo percebe, rojo, de boa calidade, sí. Esta semana é a de mellor pago do ano para os percebeiros, por iso durante estes días aproveitan cada minuto, porque os temporais non lles deixan moita tregua. Bueno, estas navidades hai tempo que non recordo unhas navidades así, moitos anos que non hai unhas navidades así, porque ven borrasca tras borrasca, mal tempo seguido, a ver se se pode safar a campaña de Navidad. Esta semana houve de todo, de cerca de 300 ao pequeno que normalmente vai a 20, valera a 60 e así. O de onte hoxe vale nos 220, pero é o que che aguanta. Se non ibas, este percebe se non chegas a estas fechas, con este mar non vas, que non che cubre. A ver, como está valendo ahora, o mellor faz 600 ou 700 euros cada día, cada percebeiro. Os compradores queixanse do prezo, pero velos traballar dá a idea do duro que é. Bueno, hai que ter ollo no mar e ollo tamén nos percebes, pero bueno, arriscamos bastante. Xa vedes, a xente queixase do precio, pero hai que ir aí collelos, Todo o que apañan nesta época vai para a lonxa, e na mesa de Nadal, da maioría dos percebeiros, o menú é tradicional e o percebe cómese outros días do ano. Pois precisamente nun dos mercados municipais da Coruña o percebe do roncudo vendeuse esta mañá a 270 euros o kilo. É, tal vez, o exemplo máis extremo da escalada de prezos que experimentan os produtos con máis demanda a medida que se vai achegando a noite boa e mailo Nadal. En xeral todo vai caro, Nas carnes, especialmente o cordeiro, e nos peixes xa se nota o incremento no ollo mole na robaliza. Iso si, hoxe na praza, víase case máis xente mirando que mercando. Din os praceiros que moitos clientes xa encargaron hai semanas para conxelar e que estes días son de transición. O forte vai vir o luns e, sobre todo, martes e mércores. Pois a central está xa nos 55 euros, o camarón anda nos 110, 120, o percebe que é o estrella e o máis caro está a 2,70, e, bueno, quizás xa o precio máis alto, o Santiño tuvemos a 2,80. Están caros, sí, están caros. Pero bueno, está caro todo. Está cara la plaza y está cara el súper y está caro en todos los lados. Botar un vistazo para saber o que se pode comprar o día 24, que me temo que este ano vai estar todo moi complicado de prezos. E imos con outro clásico. Mañá Vilalba celebra a Feira do Capón. Os criadores ultiman os preparativos dos exemplares para que as aves luzan o seu mellor aspecto. Estas últimas foron xornadas de moito traballo, xa que hai que sacrificalos, desplumalos e limpalos. Os membros destas 4 familias de Vilalbán levan todo o día traballando na limpeza dos capóns, que competen por fases. Noutra nave fan o sacrificio e logo nesta ocúpanse do desplumado e o baleirado das vísceras. Agora vamos a sacar a ensuña ao capón e máis sacarlle as tripas para lavalo por adentro.
Fanno con delicadeza porque se trata de coidar o aspecto do capón ata o último momento. Unha vez limpio, daquela vamos a recuchir, que volven á caldeira. Pero esta vez é auga limpia, con un pouco de azafrán. O recuchiño é, unha vez o animal pelado, desplumado, é limpio, é un golpe para erizar a carne, a piel. É moi complicado. Non hai máquina que faiga este traballo, porque ten que ser moi bonito. As máquinas dan golpes e isto, se o meten nunha máquina, sale destrozado. Algúns destes capóns xa viaxan para os seus destinos fora de Galicia, outros están vendidos de antemán e unha boa parte van para a feira do domingo xunto coas aves dunha trintena de criadores. A cita atrae todos os anos a moitos visitantes que se queren asegurar un manxar para a cea de Noiteboa. A Feira do Galo de Arteixo está sendo todo un éxito, a pesar de que non conta con animais vivos como adoita ser tradicional por causa das restriccións da gripe aviar. Nesta feira, que é referencia na comarca de Bergantiños, hoxe só se podían ver exemplares xa sacrificados de gran calidade, con galos de ata 7 kilos, unha das razóns de que xa dende ben cedo haxa gran afluencia de xente. Hai escasos minutos, por certo, facían un sorteo de cestas valoradas en 300 euros. Os donativos dos boletos foron destinados íntegramente a Cáritas. Pois creo que estamos alrededor dos 80 ejemplares, máis ou menos. Estamos aí 80, 85, estamos aí, non contamos máis ben, pero bueno, sí, sobre 80. Entre os 100 galos estamos máis ou menos. Ai, moi ben. O que pasa é que hoxe hai tantos mortos que non imos vender. Eu estou vendendo bastante ben. Esperaba que vendera un poquinho máis, non? Pero bueno. Pero pinta ben, non? Pinta ben, ben. Marisco, rodaballo, capón, tenreira ou cordeiro son algúns dos menús especiais que a cociña do Hospital Universitario Lucus Augusti vai preparar durante o Nadal. Farano pro medio milleiro de pacientes que van estar ingresados nas datas máis sinaladas das festas. Con 1.700 metros cadrados e 130 traballadores, a Doula é a maior cociña de toda a provincia de Lugo. Aquí levan xa meses traballando para preparar os menús especiais de Nadal que van degustar as persoas ingresadas durante as festas. Haberá dende gambóns ou rodaballo ata capón ou cordeiro con pratos empradatados para cada paciente. É unha carreira de fondo. Nós empezamos en outubro, un pouco a darlle forma, que é o que queremos. Mais ou menos calculamos canta xente podemos ter para fazer pedidos, poñernos en contacto cos provedores. Porque claro, estamos falando de moita cantidad, de moitos kilos de langostinos, de terreira, de pescados. Entón vamos dando un pouco forma. A semana que ven esperamos recibir sobre 120 kilos de rodaballo fresco para preparar para os pacientes. Así mismo tamén vamos a recibir tamén sobre 100 kilos de roast beef, tamén para outra das comidas preparadas para Navidad, e os langostinos, que non poden faltar nunha cena de Navidad. Na cociña do Ula prepárase a diario a comida para uns 650 pacientes. Polo Nadal, esa cifra baixa e só permanece no hospital que non pode pasar as festas coas súas familias. Para ese medio milleiro de persoas é para quen están pensados os menús especiais. Facer un menú como se fora para a nosa casa especial, para que os pacientes de aquí pois se sintan tamén unha noite especial, unha comida de Navidad, por exemplo, pois especial, diferente, que non é o mesmo de todos os anos. Un pouco darlles aquilo que comerían na súa casa, máis menos. Na cociña do Ula tamén están concienciados coa necesidade de aproveitar os alimentos e minimizar os residuos. Tanto é así que o Hospital Lucense acaba de ser recoñecido como o primeiro en todo o ámbito estatal que recibe a certificación de desperdicio alimentario cero. Xornada de gran trafego hoxe nas estacións de toda Galicia. Miles de persoas aproveitan esta fin de semana xa para desprazarse, aproveitando as vacacións de Nadal. Cal é a situación aí na Coruña? Onde estás ti, Xoel?
Pois polo momento, Alberto, situación de práctica normalidade, como poden ver nesta estación da cidade herculina, malia que con algún momento durante esta mañá de maior actividade, por exemplo, coa chegada do AVE procedente de Madrid. Precisamente foron centos os pasaxeiros que viaxaron dende a capital do Estado ata Galicia para pasar estas vindeiras xornadas festivas. Moito movemento que se agarda tamén nos servizos de media distancia que conectan as distintas estacións da nosa comunidade. Por exemplo, a de Santiago ten previsto operar uns 250 trens nas xornadas festivas e a de Ourense podría chegar ata os 400. Muy bien, muy cómodo y hemos podido dormir un poco, jugar, lo hemos pasado bien, se ha hecho corto. Para as datas máis sinaladas, pois ir tamén ata Santiago ou, bueno, a visitar a unha irmá que teño en Ponferrada, aínda que, bueno, máis ben, pois que as conexións non son moi boas, pero sí. E chega o sorteo da Lotería de Nadal. Lembren que este luns poderán seguir o sorteo do programa especial, que prepara a Televisión de Galicia e que empezará ás 8:30 da mañá. Nós hoxe preguntámonos que ten este sorteo tan especial que tanta ilusión esperta. Algo haberá aí. O 85% dos españois gastou en xogos de azar o ano pasado. A Lotaría de Nadal concentra o 12% do gasto anual, pero estes décimos teñen un valor especial. Suerte. Compartir alegría, que hai tantas desgracias no mundo, unha alegría destas a quen toque. Pues la ilusión también de estar en casa y ver en la tele de uy, casi. Que pasaba y dije, déjame llevar, como yo no soy de aquí, déjame llevar algo de porriño. Muchos de estos van a ser regalos para mi familia y me parece una forma bonita de regalar esperanza. E iso que a esperanza é pouca, hai 100.000 números e só o 5% dos xogadores recuperarán máis do gastado. Un calquera. E un pensa, estarei malgastando os cartos que podía destinar a outra cousa? No, como non hai outro bici, pois mira, aproveitamos este. Cada año se supera un poco, no mucho, pero aí se anda, siempre un poquito más, siempre, sí. Canto máis pode ser? Pues puede ser un 10% máis, sí. Xúntase a xente para celebralo, o sorteo 2 ou 3 días antes, e tamén sempre por si lle toca ao veciño. Así de claro. Sete non hai? Pois Antón tiene que levar o 9. Ai, se nos tocase. Ben, rematamos, quedan con Loli Gómez e a información do tempo e despois xa saben o telexornal. Nos volvemos vernos mañá. Que pasen boa tarde.